Villalta danos unha idea de actualidade da Galicia do noso tempo, máis aínda visto desde o prisma dunha muller, dunha docente, dunha mestra que levou o seu verso a poñelo ao servizo do país. Isto é algo importantísimo. Tamén é unha artista total, digamos, a súa faceta como intérprete, como violinista, como amante, gran amante da música, e tamén do compromiso social, do seu compromiso ético e social con moitísimas causas. É o que fai que a figura de Luisa Villalta hoxe teña total actualidade. E obras dela como pode ser Música Reservada, por exemplo, ou como Pensar é escuro, son ao mellor os que teñen unha conexión máis directa coa xente. Traballaba pensando en todo tipo de públicos, en todo tipo de lectores, pero quizás sexa estes, ou as chaves do tempo, xa pensando nunha xente máis nova, con todo o tema artúrico, todo o tema de Bretaña. A súa obra, a verdade, tamén é moi ampla, por unha persoa que viviu tan poucos anos. E ten para todos os rexistros. Pero eu creo que esa conexión coa xente nova, precisamente, unha das virtudes que tivo a elección que fixo a Real Academia Galega dela e da súa figura e da súa obra. E a xenerosidade que tivo a familia a hora de cedernos todo o seu fondo o Centro de Investigacións Ramón Piñeiro, dependente da Secretaría Xeral de Política Lingüística, para poder catalogalo, para poder clasificalo e para poder digitalizalo, algo fundamental tamén nos tempos que corren, porque hai que dicir tamén que todo o material original volveu outra vez a máis da familia, a súa casa, pero nós temos efectivamente todos os fondos digitalizados, que a parte dunha autora tan contemporánea é o que procede. Hai que recordar que parte dos inéditos de Luisa Villalta non quedaron, como a veces pensamos, nos inéditos pois en folios de papel escritos, non? Estaban no disco do ordenador, en disquetes do ordenador, e a partir de aí tivemos que facer un labor de clasificación, de recuperación deses arquivos en digital antigos, non en soportes antigos, pero que afortunadamente todo foi recuperado, todo forma parte xa deses fondos do Centro Ramón Piñeiro e tamén do patrimonio familiar, que é moi importante dicilo, porque é a familia que ten a propiedade e a salvagarda de todos os seus fondos e, por tanto, tamén que dá licenza en cada momento para saber o que se pode reproducir, o que se pode ceder e o que se pode editar en cada momento. E a verdade foi un traballo moi extenso, un traballo riguroso, en primeiro lugar, pois de clasificación e de catalogación de toda a súa obra. Unha autora que morre tan nova e que morre, ademais, de repente, non? Pois normalmente, claro, deixa todo o seu catálogo, toda a súa produción, pois, as circunstancias que la tiña, que conste que era unha persoa bastante ordenada. Un legado inmenso, fermoso, primeiro dunha alta calidade literaria, unha estética poética sublime, que ademais toca moitos ámbitos da cultura, da realidade, da sociedade. Por outro lado, tamén o compromiso coa lingua e coa cultura dunha persoa de sustrato urbano, non? Que non accedeu a ela dunha forma inmediata, dunha forma natural, socializada, non. Tivo que buscar esta realidade, tivo que buscar a lingua galega, tivo que buscar a cultura galega e facerse grande das nosas letras.